desde a Revolución Francesa hasta hoxe, cando os estados liberales sustituyen o totalitarismo e a administración de justicia polo rei e demais, e pasa o povo a xercer justicia hasta hoxe, fomos para atrás en vez de ir para diante, non? Porque, vamos a ver, para mí hoxe o maior dos problemas da justicia é a falta de independencia, a falta de independencia que actúan pois presionados por a súa propia desarrollo profesional. Pero eu creo que non, eu creo que sí, Pepe, vamos a ver, co sistema de elección dos órganos de poder en absoluto, é dicir, eu a xustiza non estou capacitado para enxuizar a xustiza, eu estou capacitado para enxuizar o que me pasou a mí, o que me pasou a mí. Eu coñezo, en Lugo hainos tamén instructores, xuíces e instructores que saben facer o seu labor, que descubren un problema, que hai problemas, algo que pode ser, e a partir de aí analizan, miran, fan un sumario, e cando rematan un sumario, o que non fan é pedir: mándeme usted todos os contratos do Concello do ano 2003 ou 2012. Eso non o fan. Eso non fan, eso sucedeu logo. Ou no Concello onde naceu o xogador aquel do Barça, o que meteu o gol no Mundial, Iniesta. No Concello de Iniesta, un concello pequeno, tamén pediron, como dixo o meu abogado nun escrito, fíjese usted, no Concello de Fuentalvilla, mándeme todo, é dicir, colapsan o Concello, nós tuvemos colapsado o Concello. Por que se fai unha instrucción desa maneira? Ese é o tema. Segundo lugar, cando se fai unha instrucción e se coñecen os feitos, e tes unhos testigos, e tes unhos imputados, ou investigados, como se chaman agora, que negan que fulanito de tal fixera isto, o outro e o outro, por que cando chamas como investigado, que non me parece mal, que ela faga as súas propias preguntas, pero ao final, porque non dice, queda usted libre, porque ese salir sin cargo ningún, pero leva o letreiro de investigado todavía hoxe. Eso non hai dereito. Eso non hai dereito. Ao lado deso, como moi ben decías ti nunha entrevista que me gustou moito, hai xuíces que funcionan moi ben, audiencias que funcionan moi ben, e xustiza que necesita posiblemente máis xuíces, e separar, como ben fixo agora o Consello Xeral do Poder Judicial, a esta xente, sin meterse no fondo do tema, que iso é o que sinto eu, que non se meteran no fondo de todo, que se quedaran únicamente, pois, que é bastante grave nos retrasos, pero era moito máis importante que se meteran hasta o fondo para saber que é o problema que houve aquí nesta cidade. Porque o problema non só foi para min ou para vos, o problema foi para as institucións, foi para a cidade, foi para os lucenses, foi para as inversións na cidade, etcétera, etcétera, etcétera. E ao final, que queda de todo isto? Que queda de todo isto? Fernando, contanos, porque se lle deixamos falar a Orozco, seguramente está aos 30 minutos, porque este é un tema que sei que moita pasión, especialmente, con certa razón, por suposto. Vamos a ver, eu vou coller unha certa distancia, porque senón é moi difícil analizar. Eu non coincido que isto seña o problema dunha sola xuíza. Efectivamente, hai un problema cunha determinada xuíza, actuou o Consejo General do Poder Judicial tarde, mal e arrastras, pero actuou, pero eu creo que vai moito máis aló. É dicir, en calquer sector, a sanidade, a educación, telefónica, en calquer sitio pode haber alguén que teña unha mala actuación e ten que existir mecanismos de corrección desa mala actuación. O que pasa é que aquí non sucedeu eso. Aquí, por parte do Poder Judicial, non se actuou en ningún momento. E cando falo do Poder Judicial non estou a falar só do Consello Xeral do Poder Judicial, falo dos fiscais, que por acción ou omisión permitían que isto tamén sucedera.
E falo de outros organismos dentro dese poder que, por acción ou omisión, son corresponsables desta situación tamén, e iso hai que dicilo. Sería moi sencillo, e seguramente o corpo pode pedir acusar, neste caso, unha determinada xuíza, pero eu creo que non é así. Hai máis responsabilidades. E de cara ao futuro, o que hai que corrixir é que isto non volva a suceder. E que, polo tanto, estemos diante de imputacións de 10 anos que ao final se libran argumentando que desde o primeiro día, no caso de Susotero, xa estaba claro que non era responsable. 10 anos despois. E quen paga isto? Eu creo que o problema da xusticia é importante. E por que se produciu esta judicialización tamén? Bueno, en parte polos políticos tamén. Somos responsables. Hai unha doble responsabilidade. A responsabilidade de non corrixir isto e a responsabilidade de, cando as cousas non van ben, estar continuamente judicializando a política. E aí hai unha responsabilidade. E hai tamén unha responsabilidade dos medios de comunicación. Os medios de comunicación tamén son os irresponsables absolutos, non? E non o digo por irresponsabilidade, sino porque aquí dá a sensación que hai determinados sectores que gozan dunha inmunidade absoluta. E non só era dos políticos, que podía suceder nun momento dado, sino tamén a de xuíces en determinadas actuacións, e en Lugo estamos vendo alguna. E os periodistas tamén, que eu son partidario de defender hasta o final o dereito a protexer as súas fontes e o dereito a expresión, porque senón non existe prensa libre e, polo tanto, a democracia está tocada. Agora ben, cando alguén difama ou calumnia, ten que pagar. E a mí me parece ridículo algúns imputados, con todo o respeto, que despois piden €1 porque non queren un beneficio económico. Non, mire, que con €1, inda que salga culpable, pode estar 1.000.000 de veces máis así. Non, ten que establecerse multas para determinadas actuacións que efectivamente prexudican non só sino o conxunto da sociedade. Bueno, ahora vou a deixar a faceta de moderador e voume convertir en contertulio por alusións. Hai dúas claves nesta cuestión que a mí me gusta defender sempre. Primeiro, que eu como xornalista sería unha gran ventaxa para min que o secreto sumarial fora de verdade secreto sumarial e se penara a difusión de informacións dun sumario secreto. Se penara para todos, porque eso enlaza co outro argumento, e o outro argumento é que se ve como un solo corpo os medios de comunicación, cando os medios de comunicación son empresas privadas que cada unha actúa como pode ou como quere. Hai actuacións moi diferentes. Tremendo. Nos vemos, Suso estará de acordo conmigo, porque recordo especialmente o seu caso, cando entraron os medios de Madrid nunha imputación leve, imoslle falar de leve, escandalosa, pero leve. Recordo un interviú verdad, non sei, increíble. Un interviú que era unha cousa era o cabecilla dunha rede de prostitución, directamente, por facer unha chamada que agora se demostrou que era acertada daquela que interviu fora tal. Quero decir, con eso que eu non pretendo erigirme como defensor dos medios de comunicación, que son o primeiro que critica certas actuacións e certas... Non, pero eu estou de acordo con eso. O que pasa é que de alguna maneira ten que haber un mecanismo tamén que regule ou que controle. Eu creo que... Porque o problema é que, acordome fai poucos meses, ou igual xa fai un ano, non sei, un periodista que facía os discursos dun determinado político e que ao día seguinte no mesmo periódico pois se dedicaba a loar un magnífico discurso, non? Creo que foi en Baleares. É dicir, claro, isto necesita tamén de regulación, porque eu o que non quero é reducir a capacidade que ten un periodista para defender a súa opinión, garantir que a súa información e as súas fontes estén garantidas e que, polo tanto, poda facelo. Agora ben, si tú difamas ou calumnias ou mintes, ten que ter unha repercusión. Bueno, para eso están os tribunais. Claro, pero é que tampouco é así. E despois falamos da regulación do artículo 20. A mí me parece que hai dous problemas que son as claves de todo que é o tinglao da xusticia. Hai, por un lado, a falta de independencia dos xuíces, que ademais está garantizada por lei, pero que non se aplica. E, por outra parte, hai un problema que é gravísimo, que é o que ti decías, que é o que non se respete a presunción de inocencia. A presunción de inocencia está recollida na legislación e a independencia judicial tamén. O que pasa que era o que estaba falando eu antes. É un xuiz que aspiro a realizar unha carreira profesional cos mecanismos que hai agora establecidos para poder realizar a miña carreira profesional desde a independencia moi difícil, ou eu casi me atrevería a decir que imposible. E a
a presunción de inocencia desde o momento en que hai filtracións do sumario xa hai a posibilidade de que se fagan esas campañas ás que se refería o Fernando, campañas mediáticas que levan dúas cousas. Por un lado levan a que se prejuzgue algo que non se conoce, o sea, se xuzgue sobre algo que non se conoce, porque nadie conoce o sumario ou conoce moi superficialmente, e sobre todo os que fan as campañas non o conocen, teñen un objetivo e o que se trate de argumentar para que ese objetivo se cumpla. E esas campañas a veces son verdadeiramente demenciales e non tes defensa posible. Ti falabas perfectamente da miña campaña de intervío. Que llevas a facer? O sea, si despois lees entre líneas e o único que realmente é escandaloso son os titulares. Sí, porque despois, claro. Pero, sí, e alguén como pode soportar unha campaña como a que soportei eu de que leven a querida de Paquirrín a Antena 3 e lle pregunten si me conocen despois de ver un vídeo no que eu paseo como un verdadeiro capo, porque vou no medio de Jordi Sevilla e de Baixeiras, entendes? E van os dous colléndome polo brazo e falándome ao oído. Dice, é ese, o do medio. O do medio, conoce, verdad? Yo ese señor non lo vi en mi vida. E si dice que sí, o sea, esas campañas son bestiales e esas campañas alimentan o morbo que hai na propia sociedade. Solo de segundos por rematar, eche deixo o artigo 20 da Constitución está pendiente de regulación e é un dos grandes mantras de que eu creo que non se vai a regular. Non se regula. Eu estou moi de acordo contigo co artigo 24, a defensa de que ninguén é culpable hasta que haxa un xuizo xusto. Con respecto á independencia do poder da xudicatura, eu aí teño os meus temores, porque claro, visto, prefiero que todo dependa, que o nomeamento do Consello Xeral do Poder Judicial ou do Tribunal Constitucional dependa do Parlamento, porque ao fin e ao cabo o Parlamento nomeámolo cos votos secretos dos españois. Entendes? Por lo tanto, polo de hora aí eu non teño unha opinión formada. Mentras tanto, Santa Teresita que me quede como estou. Pero, espera un segundinho. Pero, si me dices que necesitan máis medios económicos, que se necesitan máis xuíces, que se necesitan máis espacios, unificar pois os partidos judiciais, unificar, cambiar, modificar, todo eso estou totalmente de acordo. Aproximar máis a xustiza á xente, totalmente de acordo. Pero no que estou máis de acordo é que ten que haber unha luz vermella que tan pronto apareza no Poder Judicial, en calquer estamento do Poder Judicial, algo raro, pois que se actúe rapidamente e non que o teñan que pagar ca súa propia vida pois uns ciudadanos, como é o meu caso, unha cidade, a miña familia, os meus amigos, etcétera. Eso sí, isto é o que non se pode consentir. Un simple inciso, eu queria che dicir un simple inciso e pasades outro. Eu referíame a que o Consello Xeral do Poder Judicial estaba perfectamente determinado cando se modificou, creo que foi no ano 85, cando sacou Felipe González a nova maneira de constituílo, que era a través do Parlamento, porque é un poder que, lóxicamente, ten que emerxer do povo como emerxen todos os poderes. Por lo tanto, tendría que salir do Parlamento, como tú dices, libremente, presentándose libremente, quen quixera o Consello do Poder Judicial. Pero eso no 2001 modificouse. E ti sabes, hoxe as asociacións nombran 36 tíos para que despois o Parlamento elija. E logo o Congreso e o Senado nombran outros 4 libremente, cada un. Pero de todo o Consello, pasouse de un Consello elixido polo povo, digamos, por poder legislativo, entre profesionales, evidentemente, un Consello
elixido polas asociacións Sí, son dos problemas que se enlazan Son aí, problemas pero quizá neste que caso a mí Lugo... me Pero vamos a ver, Claro. eu para situarme aquí, Lugo, a independencia xudicial non nos afectou absolutamente en nada, non é un problema de independencia xudicial, nin de recursos, en todo caso, de un exceso de recursos mal gastados. Por lo tanto, ese non é o problema. O problema está en que mecanismos ten a administración para corrixir determinadas actuacións. Aí é onde hai que estar. É dicer, o que non pode ser é que o Consello Xeral do Poder Xudicial actúe porque algúns estamos sistemáticamente reclamando que se están incumplindo por parte do xuez de instrucción, que lembro, é o responsable de que o proceso instructor cumpla todas as garantías da lei. Si o responsable de eso está incumplindo o Consello Xeral e outros estamentos do Poder Xudicial, o que non poden estar é de oídas. Teñen que actuar. E iso que hai que correxir. E aí non hai un problema nin de independencia, nin de recursos, nin de nada. Outra cuestión é, facía referencia ao secreto de sumario, non? Claro, bueno, hai países onde o secreto de sumario impide, por exemplo, que a prensa poda publicar o secreto de sumario. Claro, ter un secreto de sumario cando despois se incumple sistemáticamente ao longo destes últimos anos miles e miles de veces sin que isto teña ningún tipo de repercusión, só hai dúas opcións. Ou poñer unha legislación, efectivamente, como poñen algúns países europeos que impiden a súa publicación, ou ben que non seña delito e que se poda facer o que se queira. Porque o que é ridículo é que o único secreto do sumario existente seña a veces para o investigado e non para o resto que o len na prensa. Isto é o que non pode suceder e non sucede en países dunha tradición democrática tamén importante no resto de Europa. Por lo tanto, habrá que modificar eses aspectos. Eu por eso vos decía que defendo incluso que se aplique a legislación e que se nos proíba explícitamente baixo pena de multa ou do que seña publicar cousas que estén baixo secreto sumarial. Ahora mismo non existe. En caso de Lugo, hubo algún medio de comunicación digital que vendió sumario a 3 euros. Eso non sabía. Sí, que vendió sumario a 3 euros. Abriuse unha investigación, curiosamente, no seu momento, pola xuíza instructora que desapareceu. É dicer, hai un secreto de sumario, hai un medio de comunicación que o vende online a 3 euros e ao final aquí non sucede nada. É un pouco sorprendente. É que ademais o sumario non só é secreto, porque este decretado seja secreto, sino que é secreto sempre, é dicir, que non se pode falar salvo as partes. Decíades vos, hai unha cousa que é sinxela, é unha anécdota, pero creo que ilustrativa. Canto me gustaría saber, non hei de morrer sin sabelo, o que costou esos papeles que se pediron a Estados Unidos sobre a miña conta, e por certo, en vez de aparecer borrada a miña conta de email, aparece no sumario totalmente, que se pediron a Estados Unidos para saber, sabendo que fun eu que involuntariamente no meu despacho trouxen a señora xuíza, trouxen ao meu despacho, preguntábanme os de vigilancia aduanera cuál é a clave. Eu non a sei. Claro, eu non lle chamaba clave, chamaba así, pois cal é a contraseña. A mí se me dixeran contraseña, e pediron a Estados Unidos, pediron a conta de e logo, claro, fixeron unha retaíla do magnífica persona que son. Eso houve que traducilo ao inglés. Eso foi respostado de Estados Unidos, deso falouse pouco, dun xeito exemplar. Mire, señora xuíza, non vale que vostede nos diga que este é un tipo de armas tomar. Probas. O fiscal aquí vai nos pedir probas. E aí morreu o conto. Cantos miles de euros costou iso? Eu non digo, ten que haber diñeiro para todas as cousas e para que se poda investigar e facer as cousas ben. Pero para facer as cousas ben. Non para facer cousas e dicir, oiga, aquí ten usted a miña conta de email, aquí está. Los borrados, los mandados, los enviados, los recibidos, los borrados. Aí lo tiene usted todo.
dinlla eu, no meu despacho, dinlla eu, trouxena do xulgado, o día 2 de xullo do ano 2013, do xulgado ao despacho, ademais explicándolle como había que facer para que os xornalistas non se enteraran. Por que dar ese paso máis? Por que dar ese paso máis? Logo dicíaste unha cousa, Fernando, que había que analizar. Ti sabes cantos fiscais xefes pasaron por Lugo? Pues 3 ou 4, polo menos. E ademais, nos últimos anos. Da desgracia que houve, desgracia enorme que houve, co que morreu. Esa unha desgracia que Lugo saberá o que perdeu ca pérdida dese home. Pois, é que escapaban. Fernando, é que escapaban. Fernando, é que o que non se pode escapar da responsabilidade. A Fiscalía estuvo moi de perfil neste asunto. Claro, a Fiscalía estuvo moi de perfil. Pero eso eu non son partidario de culpabilizar únicamente a persoa que efectivamente ao final o Consello xa a sancionou. Houbo máis. Esa situación non pasa se os mecanismos que o propio Consello ou que o propio Poder Xudicial ten actúan. Actuou por acción ou omisión do resto. E isto é o que non pode suceder. Eu creo que a lección que se debería sacar para adiante que isto non poda volver a suceder e que, polo tanto, os fiscais, os magistrados, o Consello Xeral actúen ca debida rapidez para evitar que se penalicen con imputacións de longo tempo. Para ser xuiz é verdad que hai que saber os temas, hai que saber, aí vai eu, tiño aquí apuntado. Pero hai que saber máis cousas, hai que conocer a vida, hai que conocer o que é a vida dunha cidade, o que é a vida dunha administración, ter moito cuidado co que che regalan algunhas persoas os oídos, hai que ter moito cuidado con todo eso, hai que ter moito cuidado con 80 ou 70 ou 80 isto que che chegan ao despacho sin firma, pseudónimos que che chegan sin firma, hai que ter moito cuidado con todo eso. Anónimos, perdón. É curioso que polo número, a proporción que hai de xuíces, haya tantos casos de, non digo digo, pois a xuiza do Tarot, logo hai outra en Madrid que tamén tal, a do Sere, que, bueno, non sei se ao final... A mellor había que plantexarse si... Dice un compañeiro meu de traballo que sería rentable incluso que despois de que acabaron esa dura oposición que o mellor lles levou 4 ou 5 anos ou máis, lles deran un ano de libre pagado, con soldo, para que deran unha volta e coñeceran a quen van a enxudiciar. Non é mala idea. Un ano de sabático. Tiña ese tema apuntado, pero quería contestar antes a Fernando dicíndolle que isto non te extrañe, porque eu recordo que sendo pois non sei, debe haber 10 anos ou 20 anos o titular do xulgado número 5 de Lugo, en todo o tempo que pasou por aquí non resolveu ni un solo caso, non fixo unha sola sentencia e pediu o traslado, amenazaron moitas veces, pediu o traslado, foise, veu o seguinte e ao cabo dun ano estaba imputado por falta de resolución de casos, entendes? O sea, é que porcentualmente hai moitos xuíces que están un pouco... Como funciona a justicia, que o que sancionaron non foi o que resolveu, o que non resolveu, senón o que se puxo como un loco a resolver os casos. E o que dicía Pepe ten toda a razón, o sea, é que non se entende nunha profesión. E aí os ingleses nos dan moita, o sistema anglosajón nos dan moitas leccións, non? Sobre todo na xusticia. Como alguén que vai xugar coa vida dos demais, coa vida e co destino dos demais, pode empezar a exercer ese poder que é omnímodo, xa o dicía Napoleón, nadie ten máis poder que un xuez de instrucción. Como pode empezar a exercerlo sin conocer a vida absolutamente para nada, despois de superar unha oposición que para min é ridícula, porque no tempo de hoxe en que hai internet e hai todos os medios, olles, tens que ter conocemento do dereito, pero ese conocemento profundo, e no caso español é que non nos pasamos a analizar, os programas aparecen nas primeiras instancias ou nas últimas instancias donde xa xoga máis a política, pero o sistema judicial español, desde o meu punto de vista, salvouse ou está salvado por esos
terceiro turno que se eliminou, pero polo cuarto e polo quinto turno que permanecen todavía vivos para os accesos, donde accede ao Poder Judicial xente con suficientes conocimientos. Eu non coincido tanto, eu non creo que queremos darles un certo perfil psicolóxico. Fernando, non coincido que se poda ejercer unha profesión sin uns controles de tipo psicolóxico, de tipo... Tens que pasar un psicotécnico hasta para sacar o carnet de conducir, me imagino que para ejercer certas profesións moito máis. Non teño moita confianza en que eso resolvera nada. Eu creo que son os mecanismos do propio Poder Judicial, os que creemos ou os que señan necesarios, os que teñen que verificar que hai un funcionamento de acordo á lei, ao razonable e ao sentido común. Pero eu creo que pedir xa ese salto psicolóxico a carreira judicial había que ter experiencia previa, como en Inglaterra. Pero experiencia previa en que no exercicio da xusticia, na abogacía ou no que é o exercicio da justicia, na secretaría judicial. Pero isto non é ninguna novedade, o sea, o sistema inglés é así, e o sistema español... A ver, é unha cuestión laboral máis que de perfil psicolóxico. É outra cousa encima da mesa, que logo non se trata, que debemos sacarse ao final. É porque todas as macrocausas están no insigne xuzgado de instrucción número 1, no número 2, ningún, e no número 3, ningún. Todas no número 1. Porque non se respecta tamén, en moitos casos, non se respectou o dereito ao xuez predeterminado pola lei, senón que aqueles casos mediáticos colleunos porque quixo. Teñen conexións de uns a outros. Quieto, porque quixo. Porque hai que ver cantos intereses tuveron algúns para que xudera ela. Claro. Pero aí está a lei e co dereito ao xuez predeterminado. Iso hai que ver. Sí, pero hai unha sentencia ahora tamén do Constitucional, parece ser que, sin embargo, a pesar de que efectivamente un xuiz predeterminado é un dereito que tes, se non pasa, pois non pasa nada. Non pasa nada, non pasa nada. Por iso digo eu que eu creo que ao marxen de que haxa unha xuiza, o problema é máis estrutural, é un problema da xusticia no seu conxunto. Non pasou nada coas multas que anula a audiencia, o xuicio, a instrucción, por non haber tido nós a posibilidade que un xuez predeterminado pola lei nos instruíse e non pasou absolutamente nada. E iso é un dereito constitucional, está na Constitución. Está perfectamente definido. Que a ti non te poden coller e aquí te engancho e aquí te mato. Eu quería plantexar tamén, aparte destos temas legales, sodes tres exemplos de influencia moi directa da xusticia na vosa carreira política. Correxídeme se me equivoco, Orozco deixou de ser alcalde por... Imoslle chamar veto. Veto, aí está, veto antidemocrático de uns determinados dirigentes. Fernando daquela era conselleiro de Industria nun... Deputado. Non eras conselleiro de Industria naquele momento, xa non eras deputado. Pero eu creo recordar que eras daquela segundo do BNG con certa aspiración. E Jesús Otero pois tuvo que deixar a alcaldía durante uns meses, despois volviches, pero bueno, que esas carreiras en certo modo se truncaron. Iba a decir que ainda pudeche ser despois algo máis, que houve rumores deso, pero non me vou a meter en tanto. Entonces, quero decir, personalmente, isto... É que é curioso. Que influe máis? O tema familiar dos amigos ou este tema político? Porque falamos de que erades persoas punteiras dentro da política. O tema familiar e o tema social ten, para mí, moito máis influencia. O outro é... Somos así os seres humanos. Non tiña que haber sucedido. Desde logo, eu non lle pediría a ninguén, podense mirar os meus anos de política activa, nunca pediría a cabeza de ninguén, sobre todo despois de celebrarse unhas eleccións, porque se fora antes ainda podía entenderse, pero despois de celebradas unhas eleccións donde estaba claro que eu ia ser o alcalde, eso non se pode facer, eso é antidemocrático, eso é non respetar a presunción de inocencia totalmente, eso teño claro, pero todavía non teño disculpas que nos van pedir, pero bueno, deso temos moita culpa, como decía Fernando, non sei se refería a estos políticos, moita culpa, é dicir,
as nosas limitacións, cando estamos tan limitados vamos a polos demais, e se podemos judicialmente. Eso é un error mayúsculo, enorme, non pode ser maior. Isto, ahora, que ninguén nos vai devolver, ninguén a min non me van devolver os días de sono, os días de malestar, os días de... Pero eso, bueno, vai no salario, no soldo da política. O que sinto totalmente é o papel que xogou a institución. É dicir, eu recordo cando decía aqueles días, non dimito porque teño que defender o Concello, o papel que xogou a cidade, o papel que xogaron a propia Diputación ou a subdelegación do Goberno. Iso é terrorífico para unha cidade. E nós vivímolo, tuvo que ser Lugo precisamente onde se viviu. Porque eu pregúntome, só hai puticlús en Lugo, nada máis que en Lugo. Non hai dicir, casos sangrantes como parece ser que sucedían aquí, que non vou ser eu que nos defenda, ni moito menos. Non sucederán noutros sitios. Houve lugares onde en Palma se descubriu unha trama incluso superior, onde estaban cargos policiais implicados nesto. Home, aquí había un lugar moi peculiar do que todo o mundo falaba xa daquela, de que ali estaban pasando cousas que non eran normais cas forzas e corpos de seguridade do Estado. Bueno, pero eso todavía non hai xuizo, todavía non hai xuizo. Todavía ten que haber un xuizo que diga que todo está eso, claro, que todo eso é certo. Está claro que hai que ter probas para condenar a xente. Por lo tanto, eu o que máis sinto que me parece imperdonable, por eso estou deseando que se cumpran xa de unha vez esos 7 meses e un día, desaparezca da faz desta cidade esa señora, que é outra cousa que non falamos. Como se pode explicar que tendo xa o Consello do Poder Judicial, que é quen inicia o expediente, que por unanimidade toman unha resolución, e aí está tan campante, el día 25 de septiembre hace el auto de transformación del caso Garañón, e o 26, que sábese que iba a ser o día 26, e sigue traballando, e sigue mandando papéis, e sigue como si non... E todo eso sí hizo o abogado. Es que no quiere causar daño, más daño del que causó no puede causar, que se marche de una vez, si esa es la resolución que toma el Supremo, esperemos que sí, y que deje a Lugo en paz y que a los demás nos deje en paz de una vez, que ya nos hizo sufrir bastante. Es proporcional o castigo? No, que no. É dicir, ela entraría ahora no último posto do escalafón e lle pode coincidir un xulgado de... Para min eu non entendo deso, e prefiero non falar porque igual pode máis o meu dolor pode máis que a miña razón, prefiero deixarlo así, eles saben o que fan, polo tanto, pois... Ahora, o que non entende ninguén, non atopei a ninguén que entenda que siga todavía aquí pontificando. Eso sí que non entende ninguén. A ver que resolución toma o Supremo, dice o abogado nun mes, a ver que resolución toma se dice, oiga, pártese de todo e empeza a contar os 7 meses e un día, ou pode seguir todavía un ano máis hasta que sexa a resolución final do Tribunal Supremo. Fernando, a túa carreira política, non a botas de menos? Agora non, sinceramente non. Pero por momentos sí. Hai vida fora da política, e a política tamén se sigue desde fora moitas veces, e eu acudo sempre así a tertulias para dar a opinión e eso, non? Pero bueno, tamén a política a certo nivel é moi exixente e polo tanto, bueno, non me hubiera gustado marcharme como marchei, pero evidentemente ahora mismo non me atrae o suficiente, ou non teño suficientes forzas para dedicarme a ela, non o sei, non? Pero sí, ten un coste personal, ten un coste familiar tamén moi importante, e desde logo eso xa non se pode voltar atrás, e eu o que nunca pensei é que pasaran 8 anos, eu sinceramente pensei que nun ano e medio
estaba o tema Perdón, recordo que ti renunciache precisamente o cargo para non ir ao Tribunal Superior de Xusticia e axilizar o trámite e quedache de último. Sí, claro. Acabou, foi o Supremo a causa e quedache de último. Sí, porque eu, pues estaba convencido de que se renunciabas ao Tribunal Superior, que parece que sempre, a cousa é máis complicada, pois que na primeira instancia era moi fácil, non? Eu fun a declarei 15 minutos, non era con esta xuíza, era ca outra, Pilar de Lara nunca me chamou a declarar, pero o que nunca pensei é que chegaría cerca de 8 anos por un tema que seguían co mismo esquema do primeiro día, non? É dicir, os informes tanto policiais como da Axencia Tributaria eran favorables ás tesis que defendíamos nós e a verdade, e polo tanto pensei que se acabaría antes, non? Obviamente aí equivoqueime moito, e supoño que algunha reflexión habría que facer. Eu naquel momento pensaba que alguén imputado non pode estar en política. Eu levaba a Comisión das Caixas no Parlamento Galego, a situación das caixas, que de alguna maneira está aí. Acababa de aprobar unha lei, unha iniciativa do Bloque Nacionalista Galego desde a oposición para aprobar unha lei de caixas, e non podía estar sometido a dúbidas, non? Pero, claro, desde ese tempo ao que despois aconteceu foi unha absoluta locura, non ten ningún fundamento, e eu estuve nunha causa solo, non? Pero me imagino que Orozco, que debe estar en 9, sente xa sobreseídas o custe económico que isto supón, nos rimos, pero vamos a ver, eu sei o que gastei no meu, e como eran amigos, ainda tuve un precio razoable, non? Pero se tes 9 causas e ao final sales de todas, quen paga isto? Pois terá que ser a administración, porque obviamente se te están instruindo causas donde ademais hai defectos, como neste caso a nosa denuncia foi estimada polo Consello Xeral do Poder Judicial, terá que haber algún responsable que asuma eso. Ou aquí se pode facer, a administración pode facer o que queira, non, terá que responsabilizarse, e igual isto tamén sirve para que en adiante, e eu creo que agora as cousas hai que mirarlas xa de cara adiante, decir como podemos mellorar isto, que non volva a suceder, porque nada nos garantiza que non volva a suceder unha situación deste tipo, e aquí últimamente ademais é que nos cadran algunhas xuízas realmente peculiares, non? E os xuízes, non sei. E eu creo que isto, de alguma maneira, hai que corrixilo e que non volva a pasar, e que polo menos o noso castigo ou o noso sufrimento teña de cara ao futuro algunha solución. Eu creo que aquí non houve unha causa general contra os políticos que levantabais cabeza, non o digo por min, pero esta causa general empeza co Cacharro, sigue con Orozco, sigue con Fernando, Barreiro porque sigue con José Ramón, que olvidamos, e estou falando de 3 personas que tiñan enorme proyección política, ¿no? Sí. Pero claro, eran os digamos, a xente que estaba en Candelero na nosa ciudad e na nosa provincia. A min o que máis o que me deixou peor de todo isto é non a situación que vives ti, porque ti é o que dice Orozco, xa estás acostumbrado que estás nesto, pode che querer calquer cousa, pero a familia, a tua muller, os teus fillos, os teus amigos, a propia sociedade. Eu vivi nas miñas carnes, eu creo que non houve nadie no mundo tan amanexado como eu. O sea, e iso é porque a xente se sentía agraviada por unha actuación de unha señora absolutamente injusta, non? Un absoluto agravio, porque en Lugo, gracias a Deus, conocémonos todos. Aí está, eso é moi importante. En Lugo todos nos conocemos, e iso é o máis importante de todos. A mí que me asolva a xusticia ou me deixe de asolver, importame menos que me condene o meu povo, que son os que me conocen. Porque se eso me condena é que efectivamente vou estar condenado toda a puta vida. Pero sobre todo, a vos supoño que os pasará igual, o entorno familiar, o que sufriu, eso é impagable. O sea, porque a xente, eu vexo na miña casa, todavía non se recuperaron de esta historia, e además unha historia turbia como é o tema do Carioca, donde nada, e que dices a unha persona que foi a primeira que constituiu unha unidade de violencia de género, que acabou sendo unha unidade modelo para todo Galicia. A propia jefa de Lugo foi a jefa de Galicia na unidade de violencia de género. E o noso, digamos,
O objetivo era acabar con todas esas historias turbias que había lá arriba e demais, pero que, desgraciadamente, a xuez non entrou no fondo, e cando non gravemos, digo o seu cal é o fondo do asunto. Un pouco lanzando polo principio, ahora que estamos rematando, este reflexo que dixo Orozco ao principio, de retracción de moitas cousas, pois nos funcionarios municipales para as licencias, houbo certa parálisis, un día non lo contaba aquí Lalo Castrojil, o notario, que el percibe, que el manexa empresarios que están ali, pois desde o que vai a renovar un crédito como o que vai a firmar unha escritura, Pero isto sí que eu teño que decir, o sea, que se poña en solfá a actuación da Policía e da Guardia Civil como corpus de forzas de seguridade do Estado, e que se bote mau de alguén ajeno ao que son as forzas de seguridade, o que é a investigación policial, como é os aduaneros de turno, o sea, que se faga ese agravio aos corpus e forzas de seguridade do Estado, pareceme verdadeiramente increíble, e que non pase absolutamente nada. Os que se lle fai caso, os de Seprona, ponos finos, no Garañón, é dicir, fan un informe genial, e ponos finos, porque claro, non dicen non coincide. Vamos a ver, aquí pero os de vigilancia aduanera, cando fan un informe sobre min e sobre as miñas contas miñas, da miña muller e das miñas fillas, que nos investigaron, que hai que agradecer, iso sí, que lo teño nun papeliño, todo recollido, e todo do que fun propietario, teño un historial, do que fun propietario sempre teño. Vai se vir a Hacienda pero encima. acaban dicindo, que decía este fai un momento, acaban dicindo que investigados concienzudamente, tal, non se observa incremento de patrimonio proveniente e isto puxeron os abogados no caso da grúa. Contestación, el dinero negro se esconde de outra manera. Pero tú crees que isto se pode decir nun sumario, se pode decir nun auto, cando hai un informe de uns funcionarios que dicen que non hai incremento patrimonial proveniente, entre comillas, de mordidas, e que diga, el dinero negro se esconde de outra manera. Pois isto, así está, polo tanto, falle caso cando lle convén. Se non lle convén, non lle fai ningún caso. Por eso. Porque o objetivo é como podo... Mira, eu digo sempre, aquí fuise de caza, fuise cazar unhas piezas, realmente fuise cazar as piezas maiores da provincia, entendes? E empezando por os que ti dices, por Cacharro, por Barreiro, por ti, por este, por o outro, por José Ramón, por os demás alá, e alárgase o proceso de instrucción do sumario por si aparece alguna pieza que confirme a imputación que se fai de principio sin ningún fundamento. O sea, para poder imputar a alguén, o primeiro que ten que haber é pruebas evidentes de comisión dun delito. Se non hai esas pruebas evidentes, por que se alarga o sumario? Porque non hai as pruebas evidentes. Se houber as pruebas evidentes, o sumario cerrase no momento que aparecen as pruebas evidentes. Utilizabas a investigación para ver se aparecía algo, ou se alguén se iba da lengua e decía algo. Outra cousa, que vos parece se agora se me ocurre ir a Sabadell, a Manacor, se me ocurre, chego ali ao xulgado do Solfo e tal, xa me detén, porque en todos os papeles que pide a todos esos xulgados, ali vai a retaíla, e el primerito era yo. El primerito, que luego otros no iban, otros no estaban, pero el primerito era yo, el más facineroso de todos era yo, el primerito. José López Orozco, imputado por esto, el primerito. En todos, é necesario facer eso, estender o teu nome a todos os xulgados donde pides información, Lorca, Cartagena, Asturias, Cataluña, Fuentealbilla, que é o que me sinto eu de Fuentealbilla. É necesario poñer todo eso. É necesario facer un auto cando piden, que é precisamente polo que presentamos, polo que pedín outra vez máis declarar voluntariamente como fun sempre,
excepto a primeira vez que pedín declarar, pero como moi ben anunciaba o Progreso, é dicir, non sei por que se preocupa por isto, porque lo van a llamar, efectivamente. O día 8 de noviembre do 12 chamaronme para ir o día 22. E fai falta poñer nun auto para contra unha empresa poñer, falar do alcalde. É necesario. Eso manda seguir. As cousas, dicir, a empresa por isto, sin poñer todo o demais. Claro, eso filtrouse, e non vexas ti como aparecín nos medios. Pero ela foi preguntar a Vigo e mandou ao xulgado de Vigo que se investigara. Orozco, ti ainda levas dentro toda a rabia do mundo e ainda non a soltaxe. Pero quero soltala, si ves o sumario este do Carioca,